Hoy falamos de fútbol do bo, con mayúsculas, porque agora sí que podemos decir, falamos de fútbol de primeira, non só porque falemos do Real Madrid, senón porque tamén do Deportivo, que por fin voltou, logo de 8 anos no barro, a ver se non se embarra moito a primeira división. Falamos con Fernando Blanco e con Fernando San Pedro de fútbol, e hai moitas cosas das que falar nas últimas horas. Que tal aos dous? Moi bo día. Moi bo día. Hola, bo día. Bueno, eu teño unha noticia de alcance xa inmediata que dar de ultimísima hora, A ver. Atención, compañeiros, que... Non será que se usa así? Non sei se ti a sabes ou non, pero... A ver se nos sorprende, Blanco. Absoluta A ver se primicia. nos sorprende. A ver, que A nos selección española expulsa a un xogador do Mundial. A ver, a quen? A Cucurella, porque fichou polo Real Madrid. Non pode haber ningún xogador do Real Madrid. Luis de la Fuente tomou esa decisión, el e os que están por encima del tomaron esa decisión inmediata no mismo momento que se deu a coñecer a noticia. Non é verdad. E foi expulsado do Mundial o pobre de Marco Cucurella. Non pode haber ningún xogador do Real Madrid na selección española. O que había que estudiar é por qué que levou a que non houbera ningún xogador do Real Madrid. Non foi o seleccionador. Non. No. Bueno, da igual, é unha marioneta, sería os que están por encima dele. A quen ia levar, a ver? A Carvajal, aínda que só sexa por respeto. Pero se non xogou. Bueno, sería unha falta de respeto ao resto dos xogadores. Tamén leva outros xogadores que van xogar 5 minutos no Mundial, Quen? A quen? Pois xa verás. A ver, non, dime uno. Home, non me acordo dos 26 agora mesmo. A ver, Fernando, di ti pero algo. Pero algún vai xogar 7 minutos, Seguro que tes que decir algo, Blanco. De que, de algún xogador? No, pero digo, argumentalle aquí que está guerrillero hoxe. No, pasa que, home, me imagino que a él lle ten que sentar mal, que o Real Madrid ficha un xogador do Barça, non? Que un canterano do Barça. Perdón, canterano do Español primeiro, Bueno. Sí, pero dice ahora que non vai caer ben no Bernabéu. E por que? Aparte, terá que ganar. Aparte que lle cerra o paso a dous laterales aí, sí. Bueno, que lle cerra a Mendy, entendo. Bueno, Mendy perdón, Mendy era dereito. No, Mendy é esquerdo, pero Mendy está para xogar 3 partidos cada temporada. Entón, lle pecha 3 a Mendy, a Fran García e a Carreras. Claro. Coincidides en que Carreras ao mellor, sobre todo polo último trimestre de campeonato, ao mellor está xa como sentenciado no Madrid? Sentenciado non sei, pero que chegou como titular e vai acabar igual saindo pola porta falsa. Que a mí me dá esa impresión. A ti te dá esa impresión, Blanco? No, porque sabe que pasa, si seguira Arbeloa sí, pero cando ven un adestrador novo, e máis do nivel de Mourinho, se volven a poñer a maioría as pilas e cambia moito dunha temporada para outra. Sí, bueno, pero Mourinho non ven a facer amigos, No, pero bueno, quero decir que eso depende dela. Hai xente que se deixa levar, que se deixa caer, igual non lle caía moi ben Arbeloa e ao mellor pois hasta prefere estar de suplente, pero cando ven un entrenador que digo eu de prestixio, pois igual volve outra vez. Cantos Sí, pode ser. Xogadores que non contas con ele de repente pegan un cambio tremendo. Sí, ao revés. O que pasa é que o pedir ele expresamente a Cucurella, que parece que é así, como parece que os outros dirán, eu aquí non vou facer moito, non? Sí, bueno, pero sabes que pasa? Que neses equipos, oye, son temporadas de 50 partidos, que aí xogan todos. Lógicamente hai un equipo titular, pero ao final teñen que xogar todos, porque as lesións, tarjetas son plantillas moi amplias que precisamente se fan para eso, porque si no é imposible. Si que é verdade que teñen un límite de 25 ou 26 xogadores para todos os de primeira, pero que ao final, home, eu penso que Carreras acaba xogando, non de titular, pero sí que igual é o primer cambio, o sea, depende. Se me preguntas a min, a ver, evidentemente Mendy supoño que seguirá, pero entre, o Fran García ou Carreras sairán. Eu casi me quedaba antes con Fran García que con Carreras, Eu. Pola implicación, Sí. A ver. Sí, igual tamén, home, ten moi boa relación Mourinho con Arbeloa e me imagino que lle dará algún consello. Como está a plantilla, consello e como está cada xogador. Depois, a partir desos informes, según o vexe el no campo, pois igual resulta que a mellor é un descarte. Sí. A mellor mandan a Carreras para o Depo. Pois, olha, non sería mala cousa, Se fala moito de Angeliño, pero me parece a mí moito rumor,
Que queda cerca de Ferrol, carreras que además ven con moita frecuencia aquí, o sea. Bueno, por eso, mira, pasa que imagina que o Depor se fai cos dous. Non vai o suceder, si chega pero a banda esquerda xa tedes ben coberta con Coagliata. Pero claro, se necesita un repuesto, a temporada é moi larga. Pero si chega un deses, Coagliata pasa a ocupar o banquillo, Pero bueno, a ver, non estaría mal, pero bueno, estos son soños e son utopías que non. O de Marc Casado parece que non vai para diante, non? Parece que vai ir con Ansu Fati para o Mónaco. No, pero xa dixo Soriano, director deportivo do Depor, que nin se consultara, non? O Depor creo que está a facer, na miña opinión, logo falamos do Depor, creo que está a facer bastante ben. Normalmente non entran nin son ningunha das operacións nin que a prensa nin os aficionados decimos, sempre aparece unha sorpresa, nos últimos anos está facendo así, e é certo que a dirección deportiva trouxo... Ti lle chamas sorpresas, o resto lle chamamos xogadores descoñecidos. Bueno, sorpresas porque non se esperaba ninguén dos que rumoreaba que viñeran por aí os tiros. Pero o Depor creo que está a facer ben, sobre todo na última tempada e media, a verdade é que ten máis éxitos que fracasos. Excepto Buldini, a verdade é que ninguén... Herrera, a ver. Bueno, pero Grajera pasou algo, porque Grajera era un dixen xogador... Herrera, Cristian Herrera. Bueno, pero Cristian Herrera cando trouxo sabía quen era. El sabía quen era, e Herrera leva traballando e, bueno, botando unha man, digamos, en moitos equipos de segunda. Creo que chegar a primeira, me parece, que chegar a xogar en primeira. Pero, bueno, creo que nas últimas tempadas o director deportivo do Depor me parece que subiu un poquinho o nivel. Eu penso que están facendo as cousas ben e me pechou a boca a min polo menos. Eu penso, le vou a dar esa marxe. Ti tamén, Blanco, ou non? Lle damos a marxe a Soriano? Sí, eu creo que sí, que, ao final arreglou, sobre todo no mercado de inverno, penso que o fixo moi ben, non? Ahora se deu conta de os puestos que floxeaban, que tiña máis problemas o Depor, a lesión de Mella tamén lle veu ben para ubicar a Alti noutra posición. Eso, pois bueno, en segunda o aproveitou bastante ben. Vamos a ver en primeira se cada un volve a seu posto ou a ver se sigue con ese mismo esquema, porque, claro, a diferencia é grande. Con ese igual, en primeira resulta que xa nos sorprendes tanto como na segunda, ¿no? Na segunda sí que moitos equipos, a pesar de que sabían do sistema, pero lles cambiou moito e non eran capaces de coller, de saber como tapar esa banda, non? Meter a mellor a Jeremai máis ao centro para non deixalo nunha banda, a pesar de que moita xente decía que tiña que xogar en banda, que era onde mellor se desenvolvía, pero quizáis darlle máis recorrida a Coagliata ou a Escudero, eso lle facilitou moito tamén metelo a él polo centro para obligar a deixar ese carril, e sempre tiña dous xogadores pendientes del que abrían moito camiño. Entonces, bueno, pero eu penso que si, como dixo, vai a facer que xa vai camiño deso de 10 fichaxes, pois bueno, todas esas posicións ten que recuperar ou doblar. Ahora, o que sigue claro, faltando 15 días para o peche de mercado, non me refero aos contratos o 30 de xunio, ten que empezar a mover algo, pois igual que o Madrid, ir anunciando xa algún, non solamente as baixas, porque así, como fixeron no femenino, que xa deron 14 baixas de golpe, pois bueno, os que xa non vayas a contar con eles, non os teñas aí pendientes. Se vai a ceder a Barcia, se non vai contar con Comas, pois esos xogadores xa, para que se vayan buscando un pouco a vida, non? Penso que ten que ir xa movendo o mercado. Unha vez finalizadas as ligas, non creo que... Home, se vai a pescar algún do Mundial, pero non creo que sea de... Bueno, están casi todos pescados, me parece. Pode coller si xa se destaca algún oso en Cabo Verde ou en algún deses equipos. En Curazao xa destacou o rapaz que meteu o gol, además ten un nome super cool, Libano Comenencia, que moi galego, ademais, non? E se non, repesca Estopirá, non? O Estopira, que estivo no Depor. Que ten 40 anos, creo. O Comenencia xoga no Zurich, na Superliga Suiza. Nada, para o Depor pan comido eso, hai pasta. Non hai nivel. De todos modos,
eu sigo tendo tamén me calou a boca Hidalgo porque evidentemente conseguiu o resultado, pero eu sigo sin o esquema de xogo do Depor, a táctica do Depor, a maneira de xogar, a min segue sin convencerme para a primeira división, tampouco me gustaba para a segunda, non? Pero onte vendo a ida da final do playoff entre Almería e Málaga, como di San Pedro, di que, bueno, aburría as ovellas, pero a min o Málaga e o ritmo do Almería non teñen nada que ver con como xogaba o Depor, Ollo, e son equipos, eso é o que nos vamos a topar en primeira, equipos que corren, equipos que xogan, equipos rápidos. O Depor non xogaba así, Blanco. No, pero bueno, eso non ten nada que ver, o sea, me refiro que por moita xente que veu o Sabadell, por exemplo, pois xogaba a outro nivel con Antoni Hidalgo. En Huesca xa progresou de outra forma, xa fixo de outra maneira con Loureiro, e aquí ten que evolucionar. Está claro que con ese mismo equipo de segunda en primeira non fai nada, entonces el sabe que ten que seguramente facer varios cambios con xente, pois, bueno, máis potente pa primeira. Entón non quer decir que vaya a xogar igual que xogou en segunda, mas sabe que aí con ese sistema e como fixo non fai nada, que é o que ti di. Se ti un equipo rápido e che collen a contra con moita transición, está claro que aí non tes nada que facer. Entonces eu penso que Antoni Hidalgo con o tempo e con as categorías tamén vai evolucionando, o sea, tonto non é. E sabe que en primeira ten que cambiar igual, está claro. Por certo, ti antes falaba de carreras e do tema Cucurella. A quen te traías que con esa boa sintonía que hai con Madrid, que vai vir ao Teresa Herrera, con quen negociarías do Madrid para traer a que xogador, xa que cando veñan aquí a comer o día do Teresa Herrera, a quen collerías, a Fran García ou a Carreras? Eu a Carreras, sempre está máis implicado por aquilo de que está cerca da casa, como che decía, eu por amigos que ten en Ferrol, que ven con moita frecuencia, incluso na Liga, o sea, xogando non só en vacacións. Entonces, eu creo que estaría máis implicado Carreras. Claro, porque é da casa, como Angeliño, o tema de todo por volver, non? Sí, pero bueno. Loureiro, que estaba deseando volver, o sea, eses teñen outra implicación, está claro. Pero Carreras chegou a xogar nas inferiores do Creo Deportivo. que sí, estuvo nas categorías inferiores, sí. Nas do Racing, saiu nas do Racing de Ferrol. Pero o ficharon do Racing pa aquí, sí. Vale. O sea que dis que prefires a Carreras que non o pundonor e a entrega de Fran García, que a Carreras, a ver, é máis técnico, non cabe duda. Pero igual, sabes que pasa, que se ven ao Teresa Herrera hai moi boa relación, pois o mellor resulta que lle deixa a Gonzalo, outro... Gonzalo está a soar para o Como, porque parece que Nico Paz quere quedarse outro ano máis no Como, pode ir, din os rumorosos, non? Que Gonzalo tamén pode ir para aí, e bueno, pues se convirte o Como nun filial do Madrid xa con todas as da lei, porque está Jacobo Ramón tamén, quen sabe se irá tamén algún outro canterán máis. Un Como que coa idea de traer a Fábregas despois para Madrid. Pois é o que che iba a decir, igual non é tan descabellado. Non sei tampouco ti como adestrador, non sei como ves o estilo de Fábregas, por exemplo. Bueno, eu penso que, se está curtindo en vos equipos, pois como o que pasa que a veces é moi difícil, nunha plantilla como Real Madrid, o hemos visto con outros adestradores que o ves que en equipos máis pequenos de línea media están facendo unhas grandes temporadas, pero Madrid un transatlántico, entonces non quere decir que aí, sabes que ao final teñen que recurrir a Mourinho, non vale calquera adestrador, por moi ben que o este facendo en outros equipos, non? É distinto, o sea, hemos falado moitas veces, o torrear con esa xente millonarios para dominar ese vestuario hai que ter un carisma, ser moi respetado a nivel de Europa, non vale calquera,
Bueno, pero que me estaba agora pensando mentras falabas, digo, bueno, a ver se temos un Real Madrid do futuro con Cés Fábregas, con Cucurella, quen sabe se con algún ex-culé. Mais, bueno, non sei se os aficionados máis radicais, máis acérrimos do Bernabéu o verían un pouco como unha baixada de pantalóns, non o sei. No, penso que sempre que sean bons xogadores ou bons adestradores, ao final o que importa a afición do Madrid é que o equipo gañe, o sea que é igual que sexa pois igual que pasou con Figo, con Luis Enrique, con grandes xogadores ou o mismo bueno, me sale o nome do Atlético de Madrid que foi adestrador tamén. Non caigo agora. O medio que vive en Salamanca, non me sale agora Que é adestrador, bueno. Mario Suárez. No, que está ahora... Ese comentarista. Sí, ahora... No, está tamén de comentarista. Quer decir que xogou no Barcelona, xogou no Atlético de Madrid, xogou no Madrid. Pois non caigo, agora mesmo. Bueno, a ver se me sale o nome. Ahora sei que vive en Salamanca, pero que está de comentarista tamén en moitos partidos. O sea, que xa che direi o nome. Quer decir que se son grandes xogadores xa datan a calcular. Outra cosa que veñe un xogador e non vai a xogar, e entonces, pues, bueno, se non aporta, está claro que o Madrid pode caer mal o xogador, pero se o equipo gaña, está claro que sempre ben recibido. Bueno, pois a ver se é que o Deportivo creo que é o que tiña que facer, pescar así nos equipos, nos descartes dos equipos de primeira. Sí, penso que xa non son do Madrid, do Barcelona ou do Atlético, senón tamén de outros equipos, para a primeira ten que recurrir. Eso sí que este ano, como pretende manterse na categoría do posto 10 ou 16, non lle queda outra que botar man deses, ao mellor, pois xogadores veteranos que van a quedar sin equipo porque lle dan a baixa, pois igual con 32, 33 anos, pois un pouco como cando fixo o comezo del Lendoiro do Super Depor. Pois bueno, botar man deses xogadores que aportan unha experiencia. E que ben lle saiu, Claro, sí, claro, por eso. Pero bueno, non quere decir que se salga ben sempre. Pero bueno, tes que aquel equipo tes que saber moito de fútbol, Fernando, porque claro, Lendoiro sí. e a directiva controlaban, penso, de mercado, sabían un poquinho de, penso que era xente de fútbol. Estos ahora, Soriano sí, e parece que a directiva está facendo ben. Pero bueno, pero a diferencia é que Lendoiro o que traía eran nas 3/4 partes eran nomes coñecidos xa polo aficionado medio. De momento o Depor, os que trouxo o ano pasa, veremos a ver os fichaxes deste ano, pero Coagliata, Noubi, é que cando chegaron ninguén os coñecía. Eu tampouco coñecía Altimira, que resulta que logo son bons xogadores e che dan bo rendemento. Pero que tampouco hai mercado, é dicir, non hai pasta para tal. Hoxe en día o mercado, comparado con cando estaba Lendoiro, o mercado futbolístico é imposible. E para o Depor tal como está ahora, facer o mesmo que fixo Lendoiro no seu momento sería imposible. No, claro, igual sí. O tope salarial estás máis controlado, é distinto. Non podes... Daquela che traía Aldana, López Recarte, Julio Salinas, pero que os salarios e o prezo dos xogadores xa é moito máis alto que entón, é dicir, ten que ir a esos descoñecidos, ten que ir á Liga Belga, ten que ir ao mellor a repescar a Muhaid, que está na Liga Holandesa, ten que ir a Liga Belga, e a Buldini. Claro, para non caer en Buldinis, que non volva a pasar, o que ten que facer é ir a descoñecidos, ter moito ollador, mirar xogadores novos, como el Heiselhar ou como se chame, se é que finalmente chega. Bueno, pero a xente parece que está enfadada en redes sociais, e claro, este que lo traerá para el Fabril. Non, é que o Depor é que ten que facer ahora, buscar en mercados descoñecidos, xogadores non tan coñecidos, como Zaka no seu momento, Zaka, un xogador, 12 goles, non está mal, pero é o nivel que vai ter o Depor, mentres non colla músculo económico. É que non hai outra, pero bueno, o tema de hasta ahora, así que, home, para 10 fichajes, o presupuesto que che marca a Liga é o que che dan por baixar, o sea, por ascender de categoría, creo que son 40 millóns. Tens que saberlos distribuir e acertar, que é o máis difícil, claro. Se ti de 10 acertas en 8, xa é un bon promedio, pero se che ven un Grajera, che ven un Cristian Herrera, que che veñen 3 que non van a xogar un minuto, pois xa has fracasado. Ese é o problema. O problema, ahora, claro, acertar con ese xogador que ven
holandés dunha categoría inferior, pois é moi complicado. Por esa xente pregunta, é por Fabril? Porque non o conoce, eu non o conozo de nada. Claro. Entón moita xente dice, que ven, por Fabril? Claro. E non será mellor, igual, un xogador de primeira RFEF que pode ter o mismo nivel ou máis que ese xogador que ven de Holanda, da segunda división de Holanda, ademais. Sí, bueno, penso que ahora mismo, estaba Fernando Soriano vendo o partido de o Málaga-Almería, está vendo esa fase de ascenso aí, equipos que igual, que non vayan a ascender. Tamén. Por exemplo, Chupete, que é un dos que están seguindo, non é mal xogador. La Rubia... La Rubia, a mí me gusta la Rubia. Sí. No, digo de verdad, me gusta o xogador. En eses equipos hai dos xogadores, si eses equipos non ascenden, o mismo Almería, si Almería non ascende, pois mira, ten aí arriba, sin ser dianteiro, que é o máximo goleador, ten Arriba está oindo cantos de Ten da Premier, moita noiva, me parece a mí. Sí. No, porque igual o leva o Como tamén. Aí. Que se leva tamén a Milla. A Luis Milla. Sí, vai pouco Como. Creo que sí. Vai equipazo. A ver se vai ganar a Champions o Como. Ficharon a Morata, ¿no? Me parece. No, xa estivo esta tempada. Pero ya estuvo esta tempada. Pero estivo lesionado a maior parte do tempo. Morata é un xogador xa de fai anos. El link que quedaba, entón, pues dicen Morata o Como. Eu limo todo. Morata queda no Como ou vai o Como? Se está rumoreando que pode vir po Xetafe. Pois eu leí que se quedaba no Como, Pode ser, oye, tamén. Mas que eu non sabía que xa estaba ali. Que o Getafe, que ele é de ali, pois para acabar a súa carreira xa oficialmente, porque oficiosamente xa acabou fai anos. Bueno, ya veremos. Eso hasta que chega o momento non se sabe. Non vamos a enterrar un xogador. Dos xogadores máis idiotas do fútbol, da historia do fútbol español. E mira que foi do Madrid, pero as cousas como son. Pois a mí me gusta Morata. A min non. A ti te gusta Morata, Blanco? Sí, é bon xogador, pasa que, bueno... Pero é tonto perdido. Eu escoitaba, leía unhas declaracións de Nadal, o tío de Rafa Nadal, bueno, cando o tema che pasa a cabeza é moi complicado centrar un xogador, sabemos que tuvo moitos problemas, entonces non é mal xogador sempre que, claro, que este centrado, pero cando tites eses problemas, se xunta ca separación, o sea, necesitas un descanso e os psicólogos tampouco che dan... Pois bueno, pero é un bon xogador, está claro. Pero a ver, mira José. Sí, bueno, pero José que xa non ten cabeza, xa directamente. Pero por eso che digo, decir, descentrarse, xa non ter as cousas moi claras ou non ter a cabeza amueblada, un xogador con un talento que a mí me parece que ten moito talento, que en igualdade de condiciones cando eran novos, a min dame a un GSE, non a un Morata, Bueno, eu prefiro Morata. Eu me quedo con Morata. Eu non. GSE está ahora para a Isla de las Tentaciones. Sí, bueno, xa fai anos. Pero digo que con 20 anos, cando empezaron a despuntar os dous, no seu prime, que se di agora, a min dame a GSE no seu prime e non a Morata no seu prime. Pois eu me quedo con Morata, A mí me gusta máis o estilo de xogador. Eu prefiro Morata, Bueno. Pero bueno, non sei. Cada un leva un seleccionador dentro. Sí. Bueno, e esta tarde, por certo... de Luis de la Fuente, o sea, cada un, pues eu levaría esto, levaría outro, cada un ten un adestrador. E ti a quen porías? Pero ti eres adestrador, nós non, que somos aficionados. Ti si que eres adestrador. A quen pos esta tarde contra Cabo Verde? Poñemos os titulares ou non fai falta? Sí, os ten que poñer o 11 titular, non pode andar con probaturas. E me imagino que a dúda que pode ter, bueno, que pensa a xente, que eu creo que non, pero pode ser no tema do porteiro, que teña presións por John García. Pero penso que John García a mí me dá a sensación de que aí na portería non vai haber cambios. De feito, creo que polo que leín que é un posto lógicamente específico, pero que incluso en outras convocatorias, en outras seleccións, en europeos, que o porteiro normalmente non o cambia casi nunca. Non sei se iso é certo ou non. Entonces, eu non sei, pero casi me inclinaría que vai xogar Unión Simón, Unai, non, seguro. Non o vai a mover. Vale, pregunta do millón. Hoxe xoga Unai Simón, por exemplo, e o seguinte partido tamén. Nos dous partidos fai encaixa España sen 2 goles por erros máis ou menos groseiros de Unai Simón. Xogaría un tercer partido ese porteiro? Eu penso que sí, porque, como digo, o porteiro é que hai que darlle confianza. Se o quitas xa o podes mandar para casa. Sí, pero é que isto non vai de confianza, é de que o señor porteiro
neste caso do que estamos falando, se sinta ben. Se trata de ganar o partido. Xa, home, si ve que... En nome dun país. E que se se deprime fulanito ou menganito, mira, con todo o cariño, vos ides á merda. E que entre outro. Sexa porteiro, dianteiro ou o que sexa, porque non está centrado, non está no partido, pero eso ve el na convocatoria no tele, todo como está, e o segundo, e o psicólogo, saben, se é un tema que está descentrado, pois lógicamente xa o cambia no primeiro, xa lle dá o segundo. É que fai unha liga, é lógico. Sobre todo en esta primeira fase, o sea, eu moito me vou a engañar, pero penso que hoxe pode sacar unha revista ou algo, porque Cabo Verde vai tirar alguna vez agora. Seguro. Bueno, mira onde Curazao, que lle empatou a Alemania. No, peor, con que foi estes que empataron ao final a Suiza, Qatar de Lopetegui. Qatar de Lopetegui, que lle fixo pero unha faena tremenda a Suiza, porque Suiza lle vai necesitar recuperar eses 2 puntos que perdeu. Perdeu 2 puntos importantísimos. Suiza xogou, estos son tal, e lle meteron un gol, é dicir, e se Cabo Verde fai eso, que pasa? Ayer Japón, que empatou no último minuto. A Holanda, sí. Estiveron todo o partido así, empata, adiántate, empata. Sí, foi aí un tete-a-tete, un intercambio de golpes. Que estes equipos aí ahora de oeste están dominando aos europeos, cuidado. Están progresando moito. Blanco, ves algún equipo xa revelación que crees que poda haber? Dos que hubo? No, teño que mirar que non vin a selección de... Me chamou moito porque esa pregunta ya fixeron a Cucurella. Me chamou moito a atención porque dixo Ecuador. Teño que verlo. Ecuador? Ecuador que perdeu con Costa de Marfil. Non sabía nin que xogaba mundial, oixe, pero como xogan todos... Teño que ver a Ecuador a ver que ten, porque me chamou moito a atención. Pois onte perdeu, hoxe pola noite perdeu. Perdeu 1-0 con Costa de Marfil. Pois, non sei que terá ese Eso sí, simpáticos son, porque onte vi unhas imaxes, Ecuador xogaron en Filadelfia, que por outra parte é unha das cidades americanas máis afectadas pola epidemia do fentanilo, non? Pero bueno, é outro tema. Pero estaban todos os aficionados ecuatorianos, la tri, como lle chaman ali, na estatua de Rocky Balboa. Ali, o que sale da película de Rocky, estaban todos ali concentrados. Si me teño que dar cun equipo a pregunta que facías, para min, penso que o equipo, aparte como xoga, o que vin contra Brasil, para min me quedo con Marrocos, si te ia dicir eu tamén, Marrocos, a primeira selección que xoga nun mundial cunha alineación titular na que ningún dos 11 xogadores naceu no país. Sí, señor. Joder, pues mira, ese dato sí que o descoñecía. Pois o 11 co que saiu o sábado, ningún naceu en Marrocos. Varios catalanes aí, non? Sí. O que meteu o gol que acaba de fichar o Bayern de Múnich, naceu en Terrassa. Sabari. Por certo, o xogador, o que fai de medio centro de Mauro Silva, como digo eu, desa selección, creo que o quere o Madrid. Que ten 18 anos. Quere a todos. No, pero que creo que o quere de verdade, é dicir, que creo que preguntaron por ele. Hasta tonte ninguén sabía que era, Sí. Bueno, eu Fran, non mintas, ti vais eu non. Pois no Madrid o sabía porque parece ser que o veñen seguindo. Ahora creo que ten moitas noivas. Dice que ten 18 anos e que ahora a partir de ese partido que sube moita cotización, que xa a ver onde vai. A ver se vai ser como o Unai no mundial anterior, el famoso el 8 de Marruecos que dijo Luis Enrique que le fascinó e acabou no Girona e o van botar do Girona porque... Claro. Bueno, a ver, este xogador outro día moveu o equipo bárbaro, a mí ollo de Brasil o mellor é a gran decepción do Mundial, Eu vin a última media hora do partido nada máis. Eu quedei dormido en ese partido. Me daba a impresión de que Marruecos nadaba e guardaba a roupa e Brasil quería e non podía. No. Brasil xoga andando, xa se está xogando Casimiro aí o jefe. Eu cando empecé a velo xa quitaran a Casemiro. Bueno. A ver, a mí me parece que vai ser a decepción do Mundial, a grande fiasco. Ten todos os números, Ojalá que me equivoque, porque o Gallá non te equivoques. Eu son partidario do Brasil de toda a vida, pero me parece a mí que vai ser dos grandes fiascos deste Mundial. O Gallá que a España non lle pase tamén, cuidado. Pero bueno, pues nada, temos que a vida sigue, o fútbol continúa e a semana que ven
fútbol, si vos parece que aínda non vos libero, pero a semana que ven aínda nos quedan así 2 semaniñas e logo xa nada, a la playa solos ya podéis ir con... No, eu as playas cando as asfalten ou lles boten erva. Vou collendo a toalla. A ver Vale. se falamos xa de un triunfo de España, podemos falar algo, ver o nivel que dá en este primer partido. A ver se é así. Blanco, gracias. Veña, vos, unha aperta. San Pedro, gracias. Non hai de que. Gracias a vos. Ata a semana que ven.